Cuando un é pequeno, a súa vida coincide coa dos seus pais, porque realmente non vive a súa vida. Pero cando un se fai maior, ten que vivir a súa propia vida, entendes? El Álvaro Mondego. Sí, vos, granuja, en mi misma cama. Lo vi con mis propios ojos, consumando con mi esposa, como si fuesen dos bestias en celo. ¡Exijo justicia! A ver, por favor. De noche, en Madrid. Non, que va, eu viña a falar de negocios contigo. De negocios comigo. Como usted, que agora é o importante, non andar mareando papéis. Estamos reprochando algo, Marcos. Que agora non é o momento de andar mareando papéis, Tomás. Sobre todo cando non se move nada. Ti dirás? Pois verá, eu levo un par de anos movendo material pola zona. A pequena escala, xa me entende. Non moita verdade. Pois iso, que xa teño unha certa experiencia e pensei que vostede podería darme traballo. Por donde empezarías? Tú ven en Vila, amor. Costa Comuna. Que tú veche onde? Sabes, eu tamén penso cousas que parecen imposibles e ao final acaban sucedendo. Así que qué? Que non lle vou dicir que non a xente, xa está. Será a mellor tarefa apostólica que podo facer aquí. Esa idea pareceme unha solemne parvada. Agora, a nena quere cariño. E chego a casa e non está e non avisa. Non estabas. Mira, María, non te aturo a ti, non aturo esta familia, non aturo este sitio, non aturo nada. Tampouco eu te aguanto. Orientación e guía, padre. María ten que estar na súa casa, que é este. E co seu marido, que son eu. Que falas ti de moral, home? Que falas ti de moral? A ti xa é inútil falarche de moralidade nin de nada. Eduqueite mal, Marcos, e logo o teu pai... Mira, mamá, déxate de poesiar, sí? A humedar dará o outro. Xa te digo. Pero coa farlopa, Vanessa, hai que ter moita conta. Al menos recordaría a su mujer, digo yo. Silencio. Sí. Y no contento con los cuernos, ese rufián se bebió mi coñá. Fumó tres de mis mejores puros. Tres de mis mejores puros traídos por un primo mío de las Indias. ¿Vos sois el de los puros? ¿Y eso qué máis ten, por favor? Lo importante que va a ser Maya, que podemos sacar el pequeño adiante. Que son eu e o pai, verdad? Eu creo que te estás equivocando. Que dixestes? Mataste. Deixo, por favor. Mataste. Que faz, estás tolo? Eu falolle dos outros negocios que ten vostedes, xa me entende. Que lle vou dicir unha cousa, eh? Eu sei que teño que empezar por abaixo e sei que teño moito que aprender de vostede. Pero eu contigo son legal e iba a darche a túa parte, sablo de sobra, tío. Que che dixen eu a ti? Que che dixen eu a ti? Que che dixen eu a ti? Se eu digo arre, ti arre. Se digo xo, ti xo. Estamos? Estamos. Falo claro. Falas para ti, tío. Ata tiña paranoia de que me seguían pola rúa. Vane, os tíos mirante porque estás cachonda. Sei cachorra. Sei casi. Con machuzos, eh? Varme explicar por que mandaches arranxar iso sen o meu permiso, entendes? Perdoa, Marcos, pero aquí o único que ten que dar explicacións é ti.
Se quere pode preguntarle a Diego por mí, ¿eh? Hadlle dar vos referencias. Mira, Diego, a mí interésame esa tía, xa me entendes. Pois vai esquecendo. Se te volvo a ver preto dela, mátote. Adeus, Marcos. Que teñas moita sorte na vida porque a vas necesitar. Gracias por os bordes esos. Dille a papá que o quero. Veña. Adeus. Por favor, por favor. Non cho repito máis. Dalle! A nena, que xa del carro. A nena. No. Xa sabe que eu quero ser como a vostede, un cura da aldea. Tú tens un destino moito máis importante. Home, ben, pero a construción é bastante fodida, todo hai que dicilo. Mira, tía, aguanta, que te estás facendo un home. E non chai nada que non che teña oso. Niso ten razón. Está moi dura, non? Agradezoche moito esta cea. Agradece yo al cociñeiro, que nos ensina que as únicas cousas de verdade son as que damos o mellor de nosotros aos demais. E claro, eu xa fun a tres clínicas, a tres. Sonia, non te poñas triste. Iso xa pasou hai moito tempo. Pero estou pensando que vai ser mellor que marches, non? Véndesme ou non, Tomás? Non me queda outra. Moi sensato, sí, señor.